Por que comecen a escribir? Sempre unha pregunta difícil. Dicía Rilke que na súa hora máis solitaria ten que sentarse e preguntarse por que quere escribir. Eu a verdade é que non lle fago moito caso a Rilke, e simplemente na miña hora máis solitaria sento e poñome a escribir. Non teño tradición na miña casa de xente adicada á literatura, o cal non quere dicir que non tivese na casa xente que soubese contar historias, como o meu avó ou o meu pai. Eu nacín e creíme no Caurel. Meus pais case sempre tiveron un negocio. Eu andaba xa desde cativo entre as mesas escoitando historias, non? As historias que tamén saben contar pois as xentes do Caurel, sobre todo os vellos, moitos que agora xa non están. Lembro que ficaba abraiado, engaiolado por aquelas historias que escoitaba, non? Podía pasar horas e horas e horas escoitando contos de bruxas, contos de aparecidos, contos de tesouros, contos de mouros, contos da guerra, todo canto escoitaba ali entre as mesas. Por iso a miña chegada á literatura ao principio é a través da narración oral, da tradición oral, penso eu. Posteriormente fun facer o bacharelato a Monforte, ali paraba preto dos chaos, e nos chaos había unha librería que tiña un expositor cunha colección de libros de Bruguera, libro amigo, unha colección moi barata, pero cunhas traduccións moi ben feitas. Lembro que comecei a comprar aqueles libros por semana, así. Foi así como entrei en contacto cos grandes autores da literatura, cos autores clásicos da literatura. E ao mesmo tempo tamén coñecín os grandes autores galegos, Cunqueiro, Dieste, Blanco Amor, Ángel Fole. E nesa época, na adolescencia, foi cando descubrín logo da tradición oral a escrita, non? O poder e a forza da literatura escrita. E foi curiosamente lendo a tres autores que me impresionaron moito, que foron Howard Phillips Lovecraft, Edgar Allan Poe e Julio Cortázar, como me decidín a comezar a escribir. O sea que o meu comezo na escrita foi por pura e simple imitación destes autores que me impresionaron moito. Así escribía historias de horror cósmico, historias fantásticas, imitando os autores que me gustaban. Entón, foi cando comecei a escribir, máis adiante xa, estando en Compostela, seguín escribindo, entrei en contacto con xente, con coñecidos, lendo, e un fito moi importante foi gañar os meus primeiros premios literarios, fundamentalmente o premio Manuel Murguía do Concello de Arteixo, que me levou a decatarme de que o que facía pois non só interesaba a min, aos meus amigos, senón tamén pois a que lle podía interesar a outra xente. E desde aquela pois sen máis afán, nin máis retóricas, nin máis anceios que ir construindo unha obra pouco a pouco, cheguei hasta aquí. Foi daquela tamén cando decidín orientar, digamos, que a miña vida cara a escrita, desde todos os puntos de vista, fundamentalmente desde o profesional, buscando un traballo que non me disgustase, pero que me deixase o maior número de horas
dispoñibles ou libres para poder escribir. E así cheguei ata hoxe. O que si penso moitas veces é que o feito de escribir, que eu escriba, ten que ver con redescubrir, con revivir e con afondar naqueles intres cheos de maxia, cheos de misterio e de engaiolantes que vivín na miña xuventude escoitando as xentes do Caurel, escoitando as súas historias, escoitando os seus relatos, escoitando as súas aventuras, escoitando, en definitiva, anacos das súas vidas.